A raíz de que un amigo me dixo que continuamente todos nos estamos queixando de todos e que non o entende, pareime a pensalo, e ten razón. Hola a todos, eu son Nuria Espasandín e veño contar a miña experiencia e dar a miña opinión sobre as queixas. Eu son unha persoa que adoita queixarse moitísimo, por todo, por absolutamente todo, de maneira así como moi sentida. Eu creo que é un dos erros dos máis grandes. De feito, na última época de exames, decidí facer un reto que titulei Reto 10 días sen queixarme. Efectivamente, consistía neso. Paseime 10 días sen ninguna queixa. Imos deixar aparte as queixas fundadas, estas que efectivamente sí que sexan problemas que haxa que solucionar. Esas non son as que vou falar agora mesmo. Agora vou falar da queixa pola queixa. Desta queixa que non ten ningún sentido. Como que, por exemplo, queixarse do moito que chove, do frío que fai, do moito que hai que estudar ou do malo que foi o último profesor. Son queixas que consumen o teu tempo, que che convencen a ti mesmo de que as cousas están super mal e ante as cales xa non podes facer nada. Así que, para que gastar tempo e enerxía queixándote desas cousas cando simplemente podes aceptar o que é, como é, e deixalo pasar? Ao facer este reto, deime conta do moitísimo que libera a tua mente o feito de non queixarte por nada continuamente, de non estar continuamente buscando problemas. De repente daste conta de que non os tes, de que todas as cousas das que te preocupas normalmente ou na que pos enerxía normalmente, realmente non o tes que facer. Entón, fai que estés moitísimo máis relaxado e moitísimo máis tranquilo, que é algo do que falaba neste vídeo de por aquí, que realmente te axuda eso, a estar tranquilo contigo mesmo, a simplemente respirar e encontrar os momentos para relaxarte, que en época de exames creo que é moi importante encontrar esos momentos e realmente relaxarse de... relaxarse completamente. Creo que estou poñendo demasiadas palabras neste vídeo que rematan en mente. O sea, escoito como continuamente mente, mente. Ai, que paciencia. O asunto, que é un reto que vos recomendo a todos que realicedes e que paredes a pensar sobre as queixas. E cantas das veces que creedes que realmente tedes un problema do que vos estades queixando, que realmente está facendo que vos enfadedes, que vos entristezades, entristezades e demais, efectivamente tedes que pasar por esas emocións, ou cantas veces son tonterías que realmente non veñen o caso e que nin siquiera teríades que estar utilizando. E outra das cousas que notei moitísimo é que son moitísimo máis productiva, ou non estar gastando a miña enerxía e o meu tempo en tanta queixa, saco moitísimo máis tempo, que parece unha tontería, pero realmente acaba sendo moitísimo máis tempo, máis enerxía e máis oco na mente para dedicar as cousas que realmente temos que facer, que no meu caso foron os exames, e así foi, que ao final acabei aprobando todo realmente. No, obviamente non vou dicir que fose polo reto, pero todo influe, o feito de estar concienciado, centrado e motivado sempre axuda. E deixar as queixas a un lado creo que é un truco bastante bo para poder facelo. Este vídeo é unha pequena reflexión sobre as queixas en sí. É un compartir a miña experiencia, pero tamén é un animarvos a todos a deixar estas pequenas tonterías que parece que temos que dicir continuamente porque como que se hai que queixar do tempo, como que parece que para estar en contacto co resto temos que facelo sempre a través de queixas porque sempre parece como a conversación máis fácil, pero que non. Idea de outras conversas, buscad outros puntos, pero intentad deixar as queixas aos lados, porque son malas para vos. E tamén para quen as escoita, porque realmente non é demasiado bo nin demasiado agradable estar escoitando continuamente comentarios negativos. Eu notei no moitísimo tamén dende que decidín deixar de queixarme eu, como me molestaba cada vez que outras persoas se queixaban continuamente, falaban comigo só para decirme o mal que levaban os exames, ou o frío que facía, a chuvia que había, ou o horroroso que fora o profesor anterior. Son cousas que realmente non producen nada bo e todas as emocións as que che vai levar son negativas. Entón, cando máis poidamos alonxar todos os pensamentos negativos de nós, pois máis positiva acabará sendo a nosa mente. Isto era todo o que quería compartir con vosco hoxe. Sen máis, moitísimas gracias por escoitarme. Ah, se chegaste desde aquí, pois convidoos a que vos quedades pinchando no botón de suscribirse. Nada máis. Ah, se me queredes buscar en redes sociales, Nuria Espasandín en todas partes.